Este conto trata sobre un rapaz que se chama Flanagan. Coñece a unha moza chamada Carlota que ten un proxecto, facer un diario con información sobre sexo. El, atraído por Carlota, decide facer o mesmo porque cría que así podería pasar máis tempo xuntos. Flanagan está a pasar unha crise na súa longa relación con Nines e coñece a Carlota, que lle atrae. Carlota tamén está involucrada nunha relación difícil cun nadador holandés. Flanagan comeza con forza a do Diario Vermello, pero crúzaselle a atracción que sente por Carlota. Carlota e Flanagan están feitos un lío na súa vida e o sexo, que lles complica aínda máis as súas cousas. A primeira vez que se deitan non só queda ela insatisfeita, senón que o calentón falles esquecerse do preservativo, no cal Flanagan estuvo bastante tempo preocupado por si Carlota quedaría embarazada. Un día foi falar con Nines, a súa suposta moza. Flanagan contoulle que tivera relacións sexuais con outra rapaza, pero Flanagan non fora o único, xa que Nines tamén lle confesou que el fixo o mesmo cun italiano nas súas vacacións a Italia. Un personaxe importante no libro tamén é o Dr. Bardet, ao que acolle Flanagan en busca de información e tamén quedaba con el ás veces. O doutor escoitábao e aconsellábao nas súas dúbidas e problemas. Nesta historia aparecen sentimentos mesturados con sexo, e recomendo moito este libro xa que pode resultar bastante interesante e entretido.